a Mariña Luguesa a vista de paxaro. Esta foi a experiencia que viviu medio centenar de veciños de Guitiriz o sobrevoar a costa en helicóptero gracias ao quilómetro cero stream da Deputación. Saíron dende o aeródromo de Villaframil en Ribadeo. Foi algo a verdad que impresionante, non contaba con eso. É a primeira vez que subo en helicóptero e de verdad que volví a repetir cando fora. É unha perspectiva totalmente diferente. É unha experiencia única, moi ben. Durante 15 minutos voaron sobre a ría pasando pola praia das Catedrais e percorrendo toda a costa ata Fot. Inolvidable, sí. Unha vista maravillosa. A mí o que máis medo me deu foi por encima do mar, o sea, do mar, donde máis me impresionou. Esta zona conocí hace de antes, pero a verdad que vi moitas cousas que non vira antes. Desde arriba impresionante, non hai palabras como para decirlo. Unha experiencia vivida xa por 900 lucenses e coa que se quere resaltar a importancia das reservas da biosfera a través da multiaventura e o deporte. Os interesados en anotarse no quilómetro cero poderán facelo chamando o teléfono que ven en pantalla ou ven a través da web da Deputación.